Imos coa información deportiva. Triunfo do FM Concello de Boiro que se mantén segundo na primeira división Feminina. As boirenses impuxéronse con comodidade o filial do Sardoma con goles de Gabriela González e Laura Vila. Esta fin de semana disputouse a decima segunda xornada da primeira división femenina Arzúa Ulloa, na que a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro fixose cun novo triunfo o seu noveno. Nesta ocasión, as boirenses visitaron o Estadio das Relfas para medirse a un combativo sardoma de Vigo B. Enta que os intentos das viguesas quedaron en nada e os tres puntos foron para Boiro. O inicio do choque foi igualado sobre o verde das Relfas e pouco a pouco comezaron a verse as primeiras aproximacións con perigo ás porterías. Pero a falta de acerto e facer das defensas impediron que a balanza se desequilibrara nos primeiros 45 minutos de xogo. O vosso parecía, cando Gabriela González aproveitou unha chegada do Boiro para adiantar o seu equipo antes do descanso. Na continuación do duelo, o Sardoma, animado pola súa afección, buscou o tanto do empate, aínda que se lle resistía. Nun intercambio de ocasións, as visitantes aproveitaron o con a defensa viguesa para ampliar a súa vantaxe no minuto 57. Laura Vila non perdou e puxo 0-2 no electrónico. As locais puxeron empeño en recortar distancias, pero as boirenses mantiveron a cero a súa portería. 0-2 final, tres puntos máis que suma a Escola de Fútbol Municipal de Boiro e que as mantenhen segundas na clasificación. Este domingo regresan a Vista Alegre, onde buscarán unha nova vitoria ante o Sporting Cambre, décimo clasificado. O partido comezará ás 4 e 30 da tarde.